Unha treintena de persoas subiránse este sábado a bicicletas de montaña para participar nunha ruta BTT de 99 km que porá en valor a Vía Romana 19. O itinerario que percorrerá os concellos de Cervantes, Becerreá, Baralla, Castroverde, O Corgo e Lugo será estritamente cicloturista. Queríamos facer unha ruta con un grupo pouco numeroso, a un ritmo tranquilo, centrándonos nos aspectos tanto cultural como paisaxístico do percorrido. A Deputación colabora ca Asociación Bike Stop Lugo na organización desta cita para que realizou traballos de roza en Lugo, O Corgo e Becerreá, pero a proba vai máis alá do aspecto deportivo. Tamén permite, ademais, visitar, transcorre normalmente por paraxes maravillosos como este da Vía Romana. Esta ruta BTT seguirá o itinerario que comunicaba as cidades de Astorga, Lugo e Braga na época romana, tal e como se recolle no libro editado pola Deputación do que coautor o arqueólogo Rubén Álvarez. Entre esas tres grandes cidades o que fixeron foi crear toda unha rede viaria para comunicar esas cidades, tamén como control do territorio, para o fomento do comercio e tamén para o tema das explotacións mineiras. A ruta arrancará ás 9 da mañá en Comeal, Cervantes, e rematará sobre as 7 na capital luguesa.